Tras máis dun século de actividade industrial en Ribeira, a conserveira Cerqueira trasladouse a Rianxo, pechando a fábrica situada en Bando Río. Segundo o BNG, non foi a única que nos últimos anos decidiu marchar do municipio ante a falla de chan industrial que impedía a todo agora o seu crecemento. Temos que lamentar dentro do Bloque Nacionalista Galego que o goberno do Partido Popular, que leva 32 anos gobernando no Concello de Ribeira, fose incapaz durante todo este tempo de crear un só metro cadrado de chan industrial no que asentar empresas para evitar a fuga destas empresas que teñen que irse fora porque teñen que xerar máis emprego e que teñen que ampliarse, non? E tras máis de 17 anos de parálise, agora esteamos aínda agardando a consecución do polígono de Pedras Vermellas, un polígono que se vai a facer pois prácticamente no sitio onde se tiña previsto no ano 2006. É de lamentar que todos estes anos perdidos pois esteamos vendo como as empresas teñen que marchar de Ribeira, non? Unha vez finalizada a actividade produtiva nesta nave, a Asociación Social e Cultural de Bando Río, barrio no que se asenta, demanda o seu uso público por parte da sociedade, no marco dun plan integral de revitalización e dinamización da zona. Dende o BNG sumáronse a esta iniciativa, recuperando ademais unha proposta que xa levaran a pleno o pasado ano, para a declaración da factoría como ben de interese cultural polo seu valor como expoñente do patrimonio industrial de Galicia. Nos entendemos que Cerqueira é unha conserveira tradicional que mostra de maneira moi clara pois todo ese pasado ligado ao mar que ten Ribeira e que é motivo polo que cremos que hai que conservar ese patrimonio, non? É por iso polo que dentro do Bloque Nacionalista Galego no ano 2021 presentamos unha iniciativa para que se lle dese a figura de ben de interese cultural a esta conserveira que teño ás miñas costas, porque é unha das poucas en todo Galiza que se conserva pois de maneira tradicional, non? Tal cal foi construída en 1892. Piden ao Goberno que sexa sensible con esta reivindicación e que evite a perda desta nave emblemática como xa aconteceu con outras mostras do patrimonio industrial e mariñeiro, tal como os talleres Nervión, o secadoiro de Colomer ou o cine Rosalía de Castro.